22 tarxetas navideñas feitas por usuarios das DEME estaban expostas esta mañá nunha das salas do centro. Celebrábase a segunda edición do concurso de postais de Nadal, polo que fixeron unha pequena festa no centro e invitaron a representantes de diferentes asociacións, así como representantes do Concello e Servicios Sociais, que se encargaron de elixir as 5 postais que recibirían premio. 40 euros para o primeiro, 30 para o segundo, 20 para o terceiro, unha radio para o cuarto e un reloxo para o quinto. A decisión non foi nada doada para o xurado, que se tomou o seu tempo e finalmente, un por un, fixo a valoración pertinente. Despois da votación e posterior reconto, chegou o momento de desvelar os premiados. Finalmente, o xurado decidiu que a gañadora deste concurso fora esta postal de Papá Noel feita por Julio, agasallo que entregou Ángel Palomero. Contento por levar o primer premio? Sí, moi contento. Que postal fixeches? Enséñanos aquí, a ver. Esta, 8. Número 8. Contanos que é o que leva a postal. Algodón, papel e tira. Costouche moito traballo facelo? Non. Moito bon, non. E o tempo, en pouco tempo fixeches? Sí, pouco tempo, sí. Bueno, contento. Contento. 30 euros. 40. Bueno, en que vas a gastar estes 40 euros? Pois algún regalo por aí. O segundo foi para Tete por esta tarxeta. A concelleira de Servicios Sociais de Chantada fixolle entrega do correspondente premio. Esta outra, feita por Miguel Areán, foi a gañadora do terceiro premio, un agasallo que recolleu o seu irmán Carlos. O cuarto posto foi para Olga, premiada pola postal que se amosa nas imaxes. En quinto lugar empataron estas dúas tarxetas, e os dous artistas, Lidi e Anuska, levaron o correspondente agasallo. Deste xeito, e cun pequeno ágape, rematou a segunda edición do concurso de postais de Nadal das DEME.